O Tribunal Supremo respaldou os santuarios creados por Mar para protexer o percebe. Os bateiros reafirman a necesidade de que se escoite a súa voz para limitar as zonas onde poden extraer a cría do mexillón para garantir os dous oficios. Recentemente, a sección primeira da Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Supremo non admitiu a trámite o recurso de casación que presentara a Federación de Bateiros FEMEX contra a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que avalaba a actuación da Xunta de facer unha reserva de zonas exclusivas para a explotación do percebe, os coñecidos como santuarios. O sector mexilloeiro da comarca reitera unha das ideas que se defendían. Nós aí confiábamos en que tiñan que contar con nós, porque si nos pechan, dixérannos ou asesorárannos que si nos pechaban máis do 60% ou máis do 40%, agora xa non recordo moi ben, das zonas nas que traballábamos, que tiñan que contar con nós para poder pechar. Aí, claro, aí está a discusión, si nos pecharon máis do 40 ou menos do 40. Nós diximos que sí, porque as zonas onde imos á cría solo é as zonas máis da costa, onde rompe o mar, e a Xunta di que non, porque contan toda a costa. Pero aquí adentro non pega nin cría, nin percebe, nin nada. O profesional bateiro lamentou que este ano se publicara un novo plan trienal. Con máis pedras pechadas. A min o que me gustaría saber é se nestes 3 anos, onde non se foi a esas pedras, os percebeiros apañaron máis percebe, tuveron máis percebe, porque creo que non tuveron máis percebe. E iso indica que nós non lle facemos mal ao percebe, por ir a apañar cría, porque nós apañamos cría, non apañamos percebe. E unha vez máis apuntou que non se ten en conta a voz dos mexilloeiros. Nós sentimos que a administración non nos ten en conta, pero a min como bateeiro, o que me dá máis pena, e estou máis desilusionado, non é ca administración, senón é cos meus compañeiros, cos percebeiros, que son compañeiros do mar, e eles teñen que saber, e teñense que dar conta que non lle facemos mal, a maioría da xente da bateeira non lle fai mal ao percebe, e siguen pedindo máis pedras, pechando máis pedras, porque a min pasoume esta marea pasada no Grove. Botáronme dunha pedra que estaba aberta hasta o ano pasado, e este ano está pechada. Está cargada de cría, e non ten un percebe, e se ten percebes ten en rendixas, que nós non andamos aí, nós andamos nas laxes que son planas e que son grandes, non andamos nas rendixas. Afirmou que as confrarías saben isto e aínda así piden pedras a maiores para o percebe. Eu vexo que cada vez nos distanciamos máis uns dos outros, peleamos máis entre nós, e ao final poñennos altri e poñennos outras cousas, e a desunión no pueblo, pois é o que crea. Somos traballadores do mar todos, somos compañeiros, e nunca houve ningún problema. Se houbera problemas o percebe, se os bateeiros, se a recollida de mexilla lle fixera mal ao percebe, o percebe estaría extinto, porque os bateeiros levamos indo á mexilla 60 anos, e sigue habendo percebe. Se tanto mal lle facería, se lle fixera, pois non habería percebe xa. Unha das medidas que se propuxeran para intentar dar por finalizados estes enfrontamentos era incluir a mexilla nos plans de explotación, algo que aínda non se deu. Eu creo que para a mexilla tamén deberíamos facer un plan, sobre todo a hora de abrir ou pechar, porque non todos os anos son iguales, e ás veces pois hai que ir ás pedras, mirar o que hai, e se hai que esperar un mes para abrir, pois esperar, e se hai que ampliar un mes despois da data de peche, pois hai no que ampliar. Estamos moi rígidos, sempre abrir en diciembre, e pechar en abril, e despois pedir un mes a maiores. Eu creo que tiñan que facer un plan e mirar as pedras todos os anos e bueno, ser máis flexibles.